Súbanche os impostos, complícase a conciliación e aínda te din que todo vai ben. Quédate porque isto interesa. Benvides ao repasiño plenal. O pleno de marzo xa pasou e con novidade. O noso concelleiro xa está de volta tras o seu permiso de paternidade. E si, volvemos con forza. Comezamos coa taxa do lixo. Desestiman as alegacións e aproban definitivamente a ordenanza. Traducción: máis impostos para a veciñanza sen un modelo de fiscalidade progresiva. Porque si, impostos hai que pagar, pero con unha lógica clara. Que máis ten, máis aporta. Seguimos coa escola infantil municipal. Unha noticia? Si. Necesaria? Tamén. Pero xa sabedes o problema. O sistema chega tarde, posto que a pública vai despois da privada. E así non hai conciliación posible. E outra vez a RPT. Que sí, que un documento vivo. Pero tanto. Máis cambios, máis polémicas e o de sempre. Diferenzas salariais e precariedade laboral para as traballadoras do Concello. A nosa moción polas 6 de Suiza. Presentámolas xa fai un ano. E hoxe están libres. Pero non por xenerosidade do goberno, senón por loita, solidaridade e presión social. Traemos unha proposta para crear obxetotecas. Que é isto? Pois compartir ferramentas, aforrar cartos e crear comunidade. Resultado? O goberno en contra. E atención aos argumentos. Intervencionista e comunista. Nun discurso que se contradice constantemente. Recomendo vos ver o pleno para ver os pobres argumentos que nos dá o concelleiro de Facenda para non aceptar a proposta. Un sinsentido. Moción para liberar a AP9 Vigo Porriño e bonificar a G57. Aprobada por unanimidade. E aquí hai que dicilo, gracias por apoiar a algo que vende PEC. Aínda que é curioso que quen nos fala de liberdade é que nos condena a pagar peaxes durante dando clima para Pontareas. Máis sombras, mellor adaptación e protexer a xente. Oposición a favor e o goberno en contra. Que parece que o cambio climático aquí non vai con eles. Moción contra o racismo e os discursos de odio. Aprobada por unanimidade e o agradecemos. Pero ollo, non abonda con votar. Hai que actuar e coidar o discurso, porque o odio non aparece só. Aliméntase. Falouse tamén de Palestina, Irán e Oriente Medio. Dúas chaves. Estamos ante unha crise humanitaria brutal que nos afecta como persoas empáticas e un impacto económico directo. Aquí o goberno di ser pacifista, pero non condena e vota en contra. Non a guerra e non a OTAN. Aquí o repasiño plenal deste mes. Se queres entender o que pasa no teu concello, comparte, comenta e quédate para o seguinte, porque a política local vai contigo.